Ben, pois boa tarde a todos e a todas. Desde a Asociación Cultural Monte da Estrela teño a honra de presentar unha iniciativa social para a creación dun grupo de comunicación denominado Sermos Galicia. Que ten como ano fundamental a formación, digamos, dun novo medio comunicativo. Evidentemente, libre, crítico e, sobre todo, en galego. Considero que nos tempos que corren é unha iniciativa de vital importancia, xa que o único que temos actualmente é un discurso hexemónico, linguicida e nocida mesmo. Por tanto, precisamos dunha pluralidade informativa e de que ese discurso hexemónico sexa contestado, contrarrestado, un pensamento crítico, que non é que non exista, senón que non ten un suporte, ou digamos que non ten un medio onde poderse facer escribir. Nese sentido, considero que Sermos Galiza é unha posibilidade fundamental, pois, de podermos atingir ese objetivo tan necesario como fundamental para a sobrevivencia da nosa lingua. Para falar deste proxecto, contamos hoxe co catedrático da Universidade da Coruña, Ramón Freixeiro Mato, e co Xosé Souto, artista multifacetado que, en fin, coñecede sobradamente. Esas e máis, pois te da palabra o antedito. Pois, moitas gracias polas túas palabras. No nome do grupo promotor de Sermos Galiza, Saúde e Océano, grazas tamén ao conxunto dos representantes e integrantes da Asociación Monte da Estrela, e todos e todas as que estades aquí. Como sempre, que faremos unha xuntanza de presentación de Sermos Galiza, un día de chuvia, un día desacougante, máis que parece que é estímulo para ter esta xuntanza con novos azos e con nova forza. Dixéchelo moi ben, Sermos Galiza é un proxecto de creación dun grupo de comunicación en galego e que conte a realidade, ou que permite a realidade, dende os ollos desta parte do mundo, que nos conte o planeta todo dende este país da fin do mundo que lle chaman Galiza. E nace desa frustración ou desa xenreira colectiva que supoño que a maior parte dos que estades aquí que estamos a sentir e a compartir diante desa benodixaches, actitudes linguicidas da administración que nos levan á desaparición práctica da prensa escrita en galego. Sempre, nestas presentacións, tento concretar esa frustración en dúas alegorías. A primeira alegoría, vexamos o noso país con un chisco de distancia, en concreto, con 4 anos luz, o lugar onde se sitúa a estrela Alfa Centauro. Ben, ve unha alienígena de Alfa Centauro, colle o platillo volante, aparece en Arteixo pola mañá, vai tomar o almorzo, e cando remate o café con churros ou corazáns, non sabemos as apetencias desa estrela, ao remate chegará a unha conclusión. Despois de ter visto os xornais que hai en riba do mostrador, concluirá, insisto, mandará o informe aos seus compañeros desa estrela que neste país só existe unha lingua, o castelán. E que sí, sin algún recanto, algún recuncho para temas culturais e desa súa análise ideolóxica ou de pensamento, aparece esa outra lingua chamada galego. En fin, o pobre home leva unha, o pobre alienígena, leva unha visión claramente desacertada, dado que o galego é a lingua máis falada neste país, máis cunha presenza, insisto, mínima, residual nos medios de comunicación. Como podemos cambiar, mudar esa realidade? Como podemos facer que nesa estrela entenda a condición e o protagonismo da nosa lingua? A resposta ten que estar en nós. Outra alegoría, máis sutil non, evidente tamén. Unha rapaza, dicemos, este mapa de Galiza, de Viveiro, a día de hoxe, sabe, no norte do país, sabe perfectamente o que acontece en materia de creatividade ou de culturas emerxentes en Nova York ou en Berlín. Perfectamente. Mas non sabe o que está acontecendo agora mesmo en Berín, no sur do país. Non ten posibilidad de ninguna de saberlo. E viceversa. Un rapaz de Berín, no sur do país,
sabe o que se así o pretende, ou se lhe interesa, cales son as últimas tendencias londinenses en París ou en Barcelona, pero non ten nin idea, nin pouco, nin moito do que está acontecendo agora mesmo en Viveiro ou en Arteixo. Conclusión, este país vive un grave problema de incomunicación. Por iso non se trata só de crear medios de comunicación en galego, senón trátase de crear modelos de comunicación que nos sitúen no centro e que, insisto, dende aquí, dentro dos nosos ollos, nos axuden a comprender e explicar a realidade toda. E así xorde este proxecto. Seamos Galiza, que non temos aquí a folla do grupo promotor, pois acudides á página web, os observaredes que nese grupo promotor, nese xermol o primeiro, somos 14 persoas, entre elas, dende ilustres catedráticos, estudantes, figuras do mundo da comunicación, como pode ser o Carraboso, que nos fixo este deseño, xente escritoras, Teresa Moure, María Remóndez, etc. Pero entre eles, entre todos e todas, non hai ningún xornalista. Que é o que parece que un déficit convertese nun argumento. Está feito así, aposta. Porque este proxecto ten que ser de toda a sociedade. Ou a información, a comunicación, non é, non pertence só ao gremio dos xornalistas e das xornalistas, como non pertence a sanidade aos médicos, senón que ten que ser unha demanda de toda a sociedade, como non pertence o ensino só aos profesores e profesoras. O impulso ten que partir de todos e cada un e cada unha de nós. Iso sí, unha vez que estean as bases ben asentadas ou os alicerces firmes, chega o momento de cederlle esa xestión, esa produción de información de calidade a xornalistas e que cobren soldos dignos e que podan, insisto, elaborar informacións e contidos de calidade para que a xente que se achegue a estes medios non o fagan só, dende un punto de vista militante, polo feito de estar en galego, senón polo feito de que lle ofreza a mellor información. Ese será o xeito de que avance, de que concrete e que gañe novos espazos. Estou falando de sinalidades, compre baixar ao concreto. O proxecto, encargamos un estudo de viabilidade e concretase, en primeiro lugar, nun xornal digital que dará paso a un semanario en papel. Para poderlo desenvolver con dignidade, insisto, non con voluntarismo, sino con profesionalidade, compre contratar un equipo de 5 xornalistas e alguna persoa máis en xestión. Para iso precisamos cubrir un orzamento de 300.000 euros. Unha miña canto carto. Aí estamos. E xa estamos nun punto de non retorno. Superamos amplamente o Ecuador desta cifra e, polo tanto, isto ten que ir cara adiante. Xa non hai volta atrás. E da que logo xa matizaremos, xa matizará José Ramón todos os detalles miúdos deste proxecto. O contexto xeral é complicado. O proxecto en si mesmo, como calquer proxecto de comunicación, é complicado, difícil. Non imos contar por así, por decisión propia de patrocinio de ningún empresario que poda en un momento dado facerse dono do proxecto en sí, desde logo a actitude da administración, lonxe de apoiar a prensa en galego, está significando por todo o contrario, e ademais con unha actitude absolutamente hipócrita, porque, por unha banda, deixa fechar medios coa excusa de que ela non é responsable da viabilidade dos medios, pero, sin embargo, fomenta con unhas subvencións, podemos dicilo, obscenas, a outros medios que non compren ese objetivo, subvencións para o desenvolvemento da lingua galega. Estou pensando nunha casa moi próxima a onde estamos nós, en concreto, do polígono de Sabón. O contexto, insisto, é complicado, porque, ademais, a propia situación da prensa, da comunicación, está en crise en si mesma, como todos e todas sabemos. Cada día véndense menos xornais en papel, a xente nova non acude aos xornais en papel, acude aos xornais digitais, que no día de hoxe teñen problemas verdadeiros de orzamento, de sustento económico. E tamén sabemos que hai determinados grupos de poboación que nunca se chegarán ao xornal digital. Ben, xa que o contexto é especialmente hostil, xa que os modelos tradicionais non serven, penso que é momento
diso, das persoas, de crearmos novos espazos, novas posibilidades, novos camiños sustentados, insisto, no poder de toda a sociedade. Levamos uns meses celebrando xuntanzas ao longo de todo o país. Isto non pode ser unha idea de 4 iluminados, de unha intelixencia, dunha cúpula, dunha capela en Santiago, por exemplo, ou noutras cidades de Galiza, que decidan a mellar o país xa está. Non, isto tense que nutrir da seiva, da forza de toda a ciudadanía. E en esas presentazos que tivemos ao longo do país, eu tive a sorte de compartir mesa na Coruña, en Ferrol, en Las Pontes, en Betanzos, con José Ramón, recibimos dous estímulos. Por unha banda, a necesidade que temos moitos e moitas de xuntarnos, de saber que diante do corisco, dos fríos que se viven no noso entorno, saber que somos moitos e moitas que podemos producir esa sinerxia. E por outra banda, outra idea que vimos recibindo, que compre dar un paso cara adiante e superar os modelos xa establecidos para crear, como dixen antes, verdadeiros espazos de comunicación que nos nutran das necesidades que temos de información, por suposto, mas tamén no eido da cultura, nomeadamente, por exemplo, no eido da música, como sabedes, con realidade vizosa que está a emerxer en todo o país, mas que, da que non temos ninguna noticia, porque, como dixemos antes, a día de hoxe, unha rapaza de Viveiro non sabe o que acontece en Verín e viceversa. Insisto, o proxecto é complexo, pero penso que compre dar un paso para adiante e aquí estamos para animarvos e intentar excitarvos nese camiño. Cal é o xeito de apoiar o Sermos Galiza? Que é o nome do proxecto, non o nome do xornal. Está todo por artellar, todo por facer, todo por definir. Por unha banda, evidentemente, a chega económica, mediante accións de 100 euros, aquí aparece indicado, para acadar ese objetivo dos 300.000 euros que permita principiar con forza, con seguridade, con garantías e con decoro. Por outra banda, e isto é moi importante, haberá xente que non poderá facer esa chega económica, ou, en fin, ou non é partidario disso, manifestar a vontade de ser subscriptor ou subscriptora. Agora mesmo, evidentemente, ninguén se pode fazer subscriptor de algo que non é tangible, de algo que non existe. Mas é moi importante xa manifestar, e podese facer a través da página web, esa vontade no futuro de facer subscriptor. Sobre iso abondará máis, entendo, José Ramón. Porque necesitamos, xa que este proxecto non está sendo difundido por outros medios de comunicación, mas ben, está sendo condenado ao ostracismo, necesitamos que funcione o boca ao ouvido, necesitamos que ese colectivo, que exista un colectivo forte, nidio, decidido, quen de darlle oportunidade ao proxecto de Quimera. Pero se un non pode ser accionista, se un non pode ser subscritor, o que pode é divulgar no seu entorno esta idea. Por favor, decídelle, amigos, amigas, compañeros, compañeras, seres queridos, que existe Sermos Galiza, que hai moita xente que pensa como nós. Estou llevando moitas ideas ao discurso de José Ramón, pero vou llevar unha máis, depois abundas, perdona, Por primeira vez, nunca tal existiu na historia, isto que non dixo, José Ramón, na historia un colectivo tan amplo que apoie dun xeito decidido a lingua galega. E así se manifesta nas manifestacións que convocan miles e miles de persoas. Ben, ese colectivo ten dereito a coñecer este tipo de proxectos. Entón, comprade accións, se podedes, por tanto, sede corresponsables do proxecto. Manifestade a vontade de ser subscritores ou subscritoras no futuro, cando este proxecto agrome. Divulgade a idea, e por suposto, tamén, xa no que nos compete a nós como grupo promotor, lo que xa será o paso dos jornalistas, se queredes que este proxecto se xa presentado en algún outro entorno, aquí estamos ao vosso dispor. A situación é complicada, chove moito fora, hai moito corisco, pero, insisto, compre dar un paso cara adiante e demostrar o que somos. E demostrar que pode, que existe esta idea fecunda de Sermos Galiza. Dende logo na casa, cos brazos cruzados, non se consigue nada. Só xa ven as cousas que se intentan. E xa sabemos que todos levamos moitas frustracións ao longo. Pero, como dixo o mariñeiro, Avelino de Corón, está subindo a marea, ti non quedes varado en seco. Cedo a palabra ao profesor José Ramón Fesiro.